As novas caras que pisarán o céspede de Riazor contan cunha gran experiencia a todos os niveis. Changi é a aposta en xebre de Lendoiro de cara ao vindeiro ano. Unha das incorporacións máis caras foi a do arxentino Aldo Duscher, que custou 2.040 millóns de pesetas. Este futbolista, malia a súa xuventude, 21 anos, xa é campeón de Liga. Conseguiu o título na Liga Portuguesa militando no Sporting de Lisboa. Asinou polas 7 próximas campañas. Xoga no centro do campo como pivote defensivo. Posúe unha gran clase no manexo do balón e presúmese como o sustituto ideal de Mauro Silva a curto prazo. A selección arxentina xa lle ten botado o ollo, por iso é un dos fixos do combinado preolímpico albiceleste. Na posición de pivote tamén se incorpora Emerson Moisés Costa. É sobradamente coñecido na Liga Española ao defender as últimas 4 temporadas as cores do Tenerife, de onde procede. O club herculino aboou 800 millóns de pesetas polo seu traspaso ao conxunto isleño. A fortaleza e resistencia física son algunhas das súas cualidades máis sobranceiras. Emerson servirá as cores branco e azuis os próximos 3 anos. O internacional César Sampaio, capitán da selección brasileira, tempo atrás, ten 33 anos e chegou a un acordo ca entidade deportivista polas vindeiras 3 campañas. Sampaio é un dos fixos nas convocatorias de Brasil. O carón de Flavio Conceição forma unha parella insuperable no centro do campo calariño. Malia a súa idade, Sampaio chega como unha das grandes estrelas da vindeira temporada e cunhas dotes técnicas impecables. Foi campeón de case todo en Brasil nas ringleiras do Palmeiras, incluso do mundo no Mundial do 94. O Deportivo non tivo que pagar nada pola súa fichaxe. A portería herculina chegou o pasado mes de xullo un novo inquilino. Trátase de Xosé Molina. Xogou unha Eurocopa defendendo a porta española ante Noruega. Camacho conta con el en todas as súas convocatorias. Ten 30 anos e pasou por clubes tan importantes como o Atlético de Madrid. A veteranía no seu caso é máis ca un grado. 650 millóns de pesetas é o prezo pagado polo meta valenciano, que serán amortizados ao longo de 6 temporadas, tempo que dura o seu contrato co Deportivo. Do Atlético de Madrid tamén chegou outro internacional ca selección española. Juan Carlos Valerón comprometeuse na sede da Praza de Pontevedra por 7 anos. A súa incorporación supuxo un dos investimentos máis elevados do club coruñés ao alcanzar prácticamente os 2.000 millóns de pesetas. Pode xogar no centro do campo como pivote e máis adiantado por banda dereita e tamén por banda esquerda, principalmente por esta última. Joan Capdevila é o terceiro home que fai mudanza dende a capital de España ata a Coruña. Ten 22 anos. Foi un dos preferidos de Irureta a pasada campaña, pero o Atlético de Madrid logrou convencer o xogador catalán. Xoga como lateral esquerdo con gran solvencia. A súa rapidez atrae a Irureta e a súa capacidade para incorporarse a tarefas de ataque polo carril esquerdo cando é preciso. O uruguayo Walter Pandiani é un dos reforzos do ataque herculino. Alcumado o rifle, o dianteiro branco e azul ten 23 anos e pasará os vindeiros 7 da súa carreira deportiva ás ordes do Deportivo. Ve porta con suma facilidade e móvese moi ben nas distancias longas para encarar a meta do seu rival. Tras a lesión de Roy Macai pode ser un dos recursos máis relevantes do equipo. Pandiani procede do Peñarol de Montevideo e recibiu 1.000 millóns de pesetas pola súa venta. Da canteira da S de Compostela chegou Marcos Yáñez Changi. Con 23 anos xa demostrou que a segunda división B e a categoría de prata xa se lle quedan pequenas. É a única fichaxe con selo galego do equipo coruñés. Da Praza de Pontevedra saíron 500 millóns de pesetas pola contratación deste dianteiro que segue a buscar un oco na inflacionada plantilla coruñesa. Destacamos entre as caras coñecidas as de Elder e Mauro Silva. O portugués regresou ao Deportivo despois de xogar cedido durante unha temporada no fútbol inglés. No caso do brasileiro, hai que lembrar que hai unhas semanas anunciara a súa despedida como xogador do Deportivo por motivos persoais. Finalmente, tras falar con Lendoiro e arranxar en Brasil os problemas que o molaban, Mauro Silva rematará o ano de contrato que aínda lle queda co Deportivo. Na súa estrea na primeira división a temporada pasada, Diego Tristán converteuse no segundo goleador español. O xogador asinara unha excepcional temporada no 99 na segunda división co filial do equipo balear. A súa calidade non pasou desapercibida e o galego Fernando Vázquez fixo debutar na terceira xornada contra o Numancia.
Nese partido marcou o primeiro dos 18 goles da Liga. Diego Tristán, de 24 anos, pasa por ser un xogador técnico moi completo que vai ben coas dúas pernas e que ten no remate de cabeza un dos seus puntos fortes. A afección do Mallorca converteu non só un ano no seu grande ídolo da illa, aínda que non dubidou en criticalo a finais de temporada. Dous son os goles que máis se recordan da factoría Tristán. Na temporada 98-99, o porteiro do Barcelona, Bernau, e a súa defensa ficaron sorprendidos pola exquisitez no regate do xogador andaluz. Meses despois, Tristán doutorouse no Amsterdam Arena. O Mallorca derrotou a Ajax na Recopa de Europa cun gol que deu a volta ao mundo.